A Pobra presenta un novo Día Mundial da Poesía poñendo en valor os autores locais. O acto central contará cun recital de 4 poetas no que se animará os asistentes a recitar os seus propios versos. Visibilizar a poesía e dar pulo aos autores locais e comarcais son os obxectivos do Concello da Pobra do Caramiñal na segunda edición do seu certame polo Día Mundial da Poesía. A Biblioteca Victoriano García Martí acollerá un acto onde haberá un recital de autores locais. E darlle visibilidade á poesía e tamén poñer en valor este xénero literario, non tamén darlle visibilidade aos poetas. O ano pasado tivemos uns diferentes e este ano pois decidimos traer outros novos e poetas máis ben locais ou tamén comarcais. En este recital deste ano, que vai ser o venres 21, este ano coincide propiamente co Día Mundial da Poesía, ás 8:30 no novo auditorio de Victoriano García Martí. Serán 4 poetas os que poñerán a súa voz os propios versos da banda música e o cantar da soprano Esperanza Mara. Con Manuel Teira, con Anxos Castro, con María Fernández e con Manuel López Rodríguez. Eles porán a súa voz nos seus propios versos e eu creo que o van a facer moi ben. Son 4 poetas moi interesantes para a nosa comarca e tamén estarán acompañados coa música e coa voz da soprano Esperanza Mara, que ano pasado tamén nos fixo unha performance e adaptou un pouco os temas que tocou pois a cada poeta. Ela está facendo ahora mesmo ese traballo e tamén penso que vai a quedar moi bonito. Dende o Concello buscan, ademais, a participación do público. Xunto á lectura dos 4 poetas, anímase aos asistentes a subir ao estrado para recitar versos propios ou alleos. Tamén nos gustaría que fose participativo, que o público poidese sair e leernos poesía, xa ben sexa a súa, unha poesía que teñan propia ou xa poesías existentes. O ano pasado tamén saliu bastante xente a recitar poesía, saliu moi ben e saliron poesías super interesantes, a verdad. Creemos que vai ser un grupo heterogéneo que fará enriquecedora esta experiencia e que podremos volver a disfrutar de un momento máxico, non cheo de palabras, de emocións, de sentimentos. O Día Mundial da Poesía conmemorarase na Pobra o 21 de marzo ás 8:30 da tarde na Biblioteca Victoriano García Martí.